Empezamos, venga. Venga, a ver, sección ordinaria. A ver, sección ordinaria. Iniciamos. A ver, sección ordinaria. Sesión extraordinaria urgente. Venga, señor, venga. Vades a aproveitala. Damos comezo entonces a este pleno ratificando a urxencia. Perdón, César. Pero teño ten alta estima, que conste, non é por ti. Que non me supoño así o... O primeiro punto é a ratificación de urgencia. Este é un expediente dunha subvención que se solicitou conxuntamente co Concello de Vila de Cruces, concretamente para unha actuación entre o Fonte de Lara en Vila de Cruces, nese camiño, e en Outeiro, en Lalín. Entonces, nos indicaron onte que, como parte da documentación desta subvención, que había que tomar un acordo plenario. Vila de Cruces parece que o celebrou onte e xa tomou ese acordo, e hoxe trémolo nós, sobre todo porque o plazo desta petición de subvención remata hoxe. Ese é o motivo polo que veu con esta condición de extraordinario urxente. Como explicou anteriormente o alcalde, e así figura nas bases de execución, o ter o anterior pleno extraordinario que rematamos, non é un pleno retribuído. E nada máis. Despois explicará Pepe Cuñarro xa as condicións da subvención, e simplemente ahora neste primeiro punto que facemos é ratificar a urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Paco, ti has sección. Pero é que nos podemos falar pola urxencia. É que non sei... Por que non hai palabra pola urxencia? Tes todo o dereito a falar e intervén. Entón pido que se me dé. A ver, é que precisamente penso que onde está o debate é na urxencia, non na cuestión en sí. Nos vamos votar a favor de que se faga esa pista, pero evidentemente non imos deixar de criticar sin facer o teatro que vos faríades estes últimos 4 anos, que é un escándalo. Como é posible que nos chegue a menos de 24 horas a documentación dun pleno, a convocatoria dun pleno, unha cuestión técnica, sodes un desastre gobernando. Isto que padecimos de vostedes fai 4 anos, pleno tras pleno. Entón debíades, polo menos, Paz, que non é unha cuestión de ter tono pausado como ti tes, é unha cuestión de pedir disculpas, porque palabras textuais túas indicaron-nos onte. Pero que non vos enterades nin as cousas que asinades, nin as que solicitades, se requiren ou non acordo plenario. Resulta que hoxe convocades un pleno urxente extraordinario, onte, para hoxe, o último día para non perder esa axuda. Isto é o goberno que padece Lalín, Cuidado. Isto é o que padecemos os veciños e veciñas de Lalín. A última hora, a último minuto. E resulta que o segundo argumento teu é que este pleno, como houve outro extraordinario convocado pola oposición, non se paga. Home, claro. Pero que houbera un pleno, Paz, e ti ademais o sabes, extraordinario, foi motivo da oposición, non de vós. Por lo tanto, íbamos ter o ridículo padre de ter que pagar un pleno extraordinario por unha pista e por unha nefasta xestión. A mí me preocupa un goberno como vos, cos seus supersalarios dos concelleiros, cos supersalarios dos asesores, que non se entere das cousas que requiren acordo plenario ou non. Imos celebrar un pleno de 2 minutos. Pero é unha vergonza e polo menos pedide disculpas. Claro, porque a min me parece terrorífico que isto pase, porque hasta o goberno de Vila de Cruces, que xa eu sempre propoño como exemplo de goberno nefasto, é que hasta o fixo onte. Esconoso é esperar ao último día. Pero é que non vos caia cara de vergonza. Home, justifica a urxencia.
Pois tivemos un despiste, non sei que, e pedimos disculpas por ter... Pero que a túa argumentación é indicaron-nos onte e o pleno non se cobra. Claro, pero por que non se cobra? Gracias á oposición. Se non estaríamos nesas. E segundo, é que non nos enterades de nada. Sodes uns xestores nefastos para estes veciños de la línea. Brevemente, é que o tema de expedientes que chegan cando chegan e de plenos convocados a última hora, hoxe mesmo, estando aquí no primeiro pleno, chega outro expediente por correo que vai para o pleno de mañán. E así todos os días. E, por o que teño entendido, pois eso, como vos poñíades vos, efectivamente, cando pasaba isto, que pasaba algunhas veces e agora vos, é que é sistemático. E que este pleno esperedes hasta a última hora, efectivamente, iso que indica é unha mala xestión. Iso pode pasar unha vez, pero é continuamente, así pasa con todos os temas. Nunca se sabe que temos que preparar para o pleno de mañá ou de pasado, porque en calquera momento manda o interventor expedientes novos, que xa non sei porque ten que ser o interventor quen manda. Debería ser secretaría ou a través da sede electrónica, pero por correo o interventor, toma máis expedientes para mañá. Pois acaba de chegar algo un pouco. Isto non é, vamos, é insufrible. Compromiso? A ver, eu creo que sobre o fondo da cuestión non hai nada que debatir, porque todos estamos de acordo que sea bo para os larinenses. En canto á pista, pois eso. En canto á urxencia, vos empezaríades o pleno, que nestes casos generalmente sempre interviña Crespo dicindo que se pensábamos que erades tontos, que nos creíamos, que se non sabíamos xestionar, pero nós o que nunca mandamos é un expediente por urxencia que viñera sin firmar. Este expediente ven por urxencia, ven un decreto do alcalde sin firmar, con un pé de firma tamén do secretario sin firmar, ven un convenio con Vila de Cruces sin asinar e sin rellenarlle os campos, ven ademais de que ven sin asinar, sin rellenar os campos, non ven a solicitude que fai o Concello de Vila de Cruces para ascribirse e ir os dous xuntos da man solicitando isto. Ven unha proposta dun concelleiro cando en todos os lados se cita o señor alcalde sin dicir a donde vai a proposta, xa a Xunta de Goberno se a pleno, é dicir, unha proposta dunha carilla. Ven un informe contrario do señor secretario e do interventor, cando deberían vir conxuntos, é dicir, máis erratas non pode haber neste expediente. Veñen documentos en Word, é dicir, é que é insostenible. É dicir, unha cousa é que veña por urxencia, porque entendemos que esperastes ao último día, no último momento, e que o importante non acollerse á orden da subvención, e outra cousa é que non haxa por onde collelo. Antes de pasarlle a palabra ao señor secretario, dicir que efectivamente hai que admitir que sí que foi enviado moi encima da celebración deste pleno, pero, bueno, tamén hai que reconocer que vos dou tempo a revisalo polo que estás expoñendo, Terio. Non, porque outra cousiña, eu creo que para eso estamos tamén os portavoces. Eu creo que unha chamada de cortesía pois tamén estaría ben e diría bastante pola vosa parte, non así. É dicir, que chegue por un correo electrónico que se convoca un pleno extraordinario, que cando vas á orden da convocatoria ves que é para hoxe, é dicir, dounos tempo a revisalo. Claro que o revisei porque a noite tamén é moi longa e podémolo revisar, e eu fago o traballo como oposición. Sabes tanto ti como todos os portavoces dos tres grupos da oposición que sempre vos chamamos e comentamos con vos que fijamos. Déixame falar, pódoche decir como membro do noso grupo que compañeiros do noso grupo pois ao mellor tiveron a mesma comunicación no tempo que vos atuvestes, e agora vos explica o señor secretario os motivos polo que se trouxo hoxe e por que se decideu traelo. É unha concreción. Que sexan de corrixir, se É unha corrixen e as concreción, cousas son a nós como nunca son. nos pasou algo así.
mala intención nesta no. convocatoria non existeu. Sí, pero digo, o deste pleno nunca nos pasou algo así. No, nunca. Bueno, Sí, pero non con menos de... Claro, hombre. se hoxe non estivese convocado este pleno, sería de outra forma tamén. Paso agora a palabra ao señor secretario. Bueno, pues evidentemente hai que dar moitas explicaciones neste expediente, ¿no? Porque nunca pasou. A verdade é que nunca me pasou unha cosa parecida. Eu onte encargaronme que fixera un informe a primeira hora da mañana sobre este tema. Este tema trátase no fondo de acollernos a unha orden da Xunta de Galicia para arranxar un camiño que está entre Vila de Cruces e Lalín. Entón, trátase de que os dos concellos fagan unha serie de actuaciones, un concello fai unas cousas e outro concello fai outras. Despois contratarase no caso de que se conceda a subvención. Logo, en primeiro lugar, trátase de pedir unha subvención. Despois de ter ese informe feito, eu pretendía leválo como unha mostra máis de cooperación entre un concello e outro, e sobre as 3 da tarde atopeime con que o Concello de Vila de Cruces, e tamén aquí a intervención, pois consideraban que era unha encomenda de xestión e que había que levarlo ao pleno. A mí me parece que non encaixa na encomenda de xestión, teño as miñas dúbidas, incluso, pode saber discutir coa lei, e tuve que facer un informe complementario onde se pide a maioría absoluta para pedir unha subvención e logo non sei se tramitaré todo este tema como encomenda de xestión, que implica a publicación da encomenda do convenio no boletín oficial da provincia, que eu entendo que non ten encaixe, pero bueno, eu respeto as posicións dos meus compañeros de Vila de Cruces e de intervención, pero eu inicialmente pensaba levarlo como un mecanismo, como un convenio de cooperación. E sobre as 3 da tarde, pois, surdiu isto, e hubo que darle un trámite. Esa é a verdad. Esa é a verdad. Non hai nada máis que ocultar. Non, o interventor fixo o informe ás 3:15, puxo que pleno e xa está, punto. Non houve posibilidade de... A min gustaríame que estivera aquí o interventor, que se está facendo alusións a él, Gustaríame que estivera o interventor, O sea... No, o convenio. Pero previamente o interventor e o de Vila de Cruces afirman que isto é unha encomenda de xestión. Mire, unha cuestión... Non se trata de dicir cosas que non son, que non veñen o tema. Trátase de que a última hora foi cando surdiu este tema e non sempre levamos, entendemos que non van por aí, pero bueno, a maioría absoluta é un requisito moi exigente para un expediente onde se trata de pedir unha subvención. E a encomenda de xestión está pensado para outras cousas, pero bueno, eu admito e... Moitas gracias, señor secretario. Votamos entonces a ausencia. Bueno, sí, claro. Volvemos a votar. ¿Votos a favor? Solicitar a subvención como se explicou, e a encomenda como está así indicada. Votos a favor, pero non se vai... Perdón, vamos a debatir e que vos de Pepe Cuñarro ten a palabra, que vos de máis detalles da subvención que solicitamos. Bos días a todos. Esta é unha subvención que é en convenio co Concello das Cruces, da orden do 30 de decembro de 2019. Eso é a pista que vai desde Losón a Outeiro, que creo que todos sabemos cal é unha pista que estaba bastante dañada e que fixose en convenio co Concello das Cruces para facela. É unha pista das cales a última hora topámonos cos problemas todos que son non políticos, son técnicos do tema ese todo que nos pasou a traerla por urxencia, pois foi así o motivo de que onte nos enteramos. Eu personalmente me enterei ás 3 da tarde que había que traerlo. Aquí é unha aportación dos dous concellos de 20%, é dicir, temos para solicitar un máximo de 50.000 euros, é dicir, que nos darían 80% da obra.
E entonces no cal traemos aquí para poder a facer, no cal nos gustaría que houbera unidade no tema este da votación da pista para facer por veciños e veciñas de Lalín, que creo que é conveniente telo. E nada máis na primeira intervención teño que dicir. Intervencións do BNG? Eu, de verdade, as intervencións deste goberno son alucinantes hasta cando saben que ímos apoiar o tema. A ver, eu agradezco as palabras do secretario. Penso que é único sincero neste tema. Tamén alucino, e supoño que non é casual, que o interventor non este sentado para dar a súa opinión ao respecto, non? Eu tamén coincido que é terrible que a Xunta, pero creo que a Xunta gobernades vós, que a Xunta pida un acordo plenario para algo deste tipo, vale? E tamén, insisto, palabras textuais do secretario, que admita, como dixen eu anteriormente, que isto nunca pasara, palabras textuais, e que admita que o Concello de Vila de Cruces e o interventor do Concello de Lalín fixeran necesario este pleno. Eu, de verdade, vos digo, vos non podedes, como goberno, ir detrás e dun xeito máis penoso a hora de falar de xestión. Hasta para unha pista como esta, un expediente tan sinxelo como este, mira o que vos vedes obligados a facer. E non é, insisto, claro, a veces intentades justificar, e xa sei que vos fastidia e que eu son repetitivo, esas macroadicacións que tedes, e esos macroasesores que tedes, porque eso conleva tempo e tal. Pero é que é patético que o concelleiro que acaba de falar, patético, que non se refira a nada disto. É patético. Vostede, como mínimo, ten que empezar a facer unha cousa que é ler. É un exercicio sano que eu lle recomendo nas cousas que lle afecten a súa concellería. Porque así sabería que estas ordes van suxeitas a este tipo de cuestións. Claro. Entón, non intenten tapar este pleno como algo normal, porque anteriormente houve extraordinario da ambulancia. É un despropósito, un auténtico despropósito. E lle sacou as cores o secretario e non se atreven a traer o interventor aquí a falar, e mañá falaremos desto, cando este o interventor, eu xa lle adianto, porque desde logo é infumable, home, claro, é infumable que isto pase. Pero igual, falámoslo mañá. Buenos días. ¿Cuál es la duda que tenían en relación con el expediente del convenio de colaboración con el Ayuntamiento de Vila de Cruces? Vamos a ver, el informe mío se hizo teniendo en cuenta lo que primero se me había comentado desde Secretaría, que no se iba a llevar al Pleno. Ya en el 2018 hay un convenio similar
y yo creo que en su momento se llevó también al Pleno. Yo entiendo que es una encomienda de gestión y la normativa recogida en la Ley de Procedimiento Administrativo dice pues, que como convenio de colaboración pues, tiene que ser aprobado por el Pleno, y teniendo en cuenta también la Ley de Bases del Régimen Local, que atribuye la competencia en materia de encomiendas de gestión y convenios de colaboración al Pleno. Una vez que está en el Pleno, el informe mío es favorable. El único aspecto que encontraba que había que subsanar en ese expediente era la competencia, y por eso entiendo que desde el momento en que se trae al Pleno, pues queda subsanada ese aspecto. Muchas gracias. ¿Suficiente? ¿Queres algunha intervención a maiores, Paco? No, é que quería escutar, claro, porque o puxeche desa última hora, Bueno, por extraordinario pues urxente e sin vos decir nada ben de explicado por qué. e... Claro, pero efectivamente que vos saca as cores a todo o goberno, claro. Cando ademais insisto, isto no 2018-17 xa veu, Estamos escoitando. Pero para vos, claro. Intervención do Partido Socialista? Así, non brevemente, pero... Eu creo que este mismo tipo de obras compartidas en todos os concellos levouse a cabo tamén anteriormente, por o que me dicía a xente que estuvo no goberno anterior. Pero o que me sorprende un pouquiño é que, teóricamente, isto é unha xestión compartida, compartida, que se levará en dúas fases sucesivas. Primeira fase, solicitude de axudas e subvencións, fará o Concello de Lalín. Segunda fase, contratación e execución das actuacións, fará o Concello de Lalín. Entonces, que, ao final, o Concello de Lalín é o que vai a facer todo. Non me parece a mellor ben ni mal, pero, non sei, se entrará dentro dentro do acordo de nomeamento do presidente da Mancomunidade. Nada, tranquilo, que xa che facemos nós todo. Temos os funcionarios, están atareados en moitísimas cousas, e ao final estamos facendo un traballo, todo o traballo, non só o que lle corresponde a Lalín, senón a Vila de Cruces. Entonces, bueno, non me parece eso moi normal. A ver, trátase de solicitar unha subvención, Trátase de solicitar que, o mellor, esa subvención non ven concedido ou ven por outros importes. Posto, pero no caso que concedan, estamos asumindo toda a xestión de todo, e as obras, e a dirección de obras, e todo. Parece moi ben colaborar con o Concello de Vila de Cruces, pero hasta ahora facían as cousas a medias, e agora dá a impresión de que, bueno, pues habrá que pagarlle os favores prestados pola presidencia da Mancomunidade, a mellor. Non é así, Tobi. O traballo faise compartido entre a quen lle corresponde cada parte. Vamos a ver, non ledes o que pon no convenio. A ver, que logo o convenio non ten validez. Primeira fase, solicitud de axudas e subvencións, será realizado polo Concello de Lalín. Segunda fase, contratación e execución de obras, será realizado polo Concello de Lalín. O único que se dice é que os gastos do proxecto si os pagan, van a medias, os gastos do proxecto. Pero toda a xestión, que é o que máis traballo de funcionariado da casa leva, todo o Concello de Lalín. Pero iso non significa que desde o Concello de Vila de Cruces que aporten a documentación que lle corresponda a eles. O que pasa é que tendrá que estar centralizado nunha persona, Tobi, como é evidente, para o trámite dunha subvención. Quedachedes en evidencia que fixeron o pleno un día antes que a vos, ainda por riba. Din eso, hombre, como que non. Se o fixeron onte o pleno por este tema, e o convocaron o día antes ás 11 da noite, e vos o convocachedes onte a tarde. Escoitastes ao señor secretario a explicación que dou Vila de Cruces, é que vos deu unha bofetada a Vila de Cruces, claro. Non liemos. Turno de palabra para Compromiso. Sorpréndeme porque Vila de Cruces ten pinta de ter un alcalde moi competente, que pase isto. Sorpréndeme bastante. Bueno, eu nada, nesta intervención agradecer as palabras do secretario dicindo que isto nunca pasou, agradecer as palabras do interventor dicindo que xa se dira estes casos, que xa nos acolleramos a esta orden e que xa viñeran os temas a pleno. Sí, decir que si isto ten que vir a pleno, e xa que lle destes a palabra a José Cuñarro, sí que me gustaría que explicara a súa proposta, porque non hai ningunha proposta ao pleno. Que imos aprobar neste pleno? É dicir, non, porque a túa proposta non ven dirigida ao pleno e propós.
acceder á encomenda de xestión que se propón por parte do Concello de Vila de Cruces, tal e como se propón nun convenio existente no citado expediente para a súa posterior sinatura. É dicir, o convenio non ben firmado, non están completos os datos, o decreto do alcalde, que tamén está sin asinar, aboca a competencia na Xunta de Goberno, é dicir, que estamos aprobando neste pleno. Eu que quero que o señor secretario nos clarifique, é dicir, que imos a votar votando a favor desto. Pois é aceptar a encomenda de xestión do Concello de Vila de Cruces para solicitar esa axuda, esa subvención e realizar os trámites posteriores no caso de que se concedan, claro. Vale, entón, cando veña un expediente e sepades que xa ten que vir a pleno, que os documentos que veñen que sean os correspondientes ao pleno, é dicir, que se usar no expediente, é dicir, xa que o ides facer tarde, mal e nunca, porque vos acolledes no último día, porque Vila de Cruces estuvo onte este mismo pleno ás 8 da mañá, pois que veña a documentación correcta dentro do expediente. Gracias. Queres intervir, Pepe? Bueno, pasamos á votación entonces. Respeto ante todo, ante compañeiros. Votos a favor? Paco, por favor, vamos a votar. Votos a favor? Votos a favor, todos, unanimidade. Venga, hasta mañán. Moitas gracias.